galegos é a música. Vamos, se os galegos non temos oído musical ningún. A Santiago voy ligerito caminando y con mi paraguas. Ai, trosquiño, trosquiño. Pucho era moito Pucho de Noso Señor, Como que non sabes quen era Pucho, home? Pero, por favor, Pucho Boedo, o cantante máis grande de todos os tempos, o galego máis universal. Ignorantiño é só. Seguro que tampouco sabes quen era Andrés do Barro ou Arito Moscoso. Ali va, o do meu tixeral. Ali va, vi, eu son toda para ti. Cala, pero a culpa non é túa, a culpa é deste atraso cultural e emocional que hai en Galicia. Veña, voulle parar aquela pelona dali. Suba, guapa, suba que dá gusto. Hola, boas. Deus yo pague. Nada, é vostede que o vexe, Home, faixe unha cara coñecida. Vostede non sai na televisión. Home, salí moitísimas veces no programa do Luar. Home, claro, vostede é galloso. Xa dicieron que vostede moito pelo non tiña, Que galloso nin que nada. Eu son Mercedes Peón. Mercedes Peón, sí, home, sí. Pois agora, ainda que me mate, nada, Vostede a que se dedica? Home, son a artista galega máis grande de todos os tempos. Bueno, aí falou un pouco por falar, Eso vai non ter que demostrar. Por mire para aquí, atenda un minuto. Que lle parece? Bueno, vai pola alma dos probes. Vostede non pensa que é mellor darlle un pouquiño á guitarra ou á pandeireta? Ai, non. Eu son lle máis desacho. Bueno, vostede que é unha atrasada, home, por favor. Mire, voulle dar co clase é un domingueiro que vai aí diante, xa verá como manda a cuneta, mire. Sáquete de aí, papá, hostias. Ai, Dios mío, que sonidos tan bonitos salen dese seu volante. É que son moitos anos de carretera, amiga. Pois sabe que lle dixo que deixo o sacho polo volante. Bueno, tampouco que se pase, Que a vida de labrego é moi escrava, pero da camioneiro ronca o carallo tamén. Mira unha cousa, vostede pa onde vai? Vou á televisión. Que vai ao Luar? Oh, que me dera. Vou a algo moito máis humilde. Vou a un concurso, chámase O Máis Jalejo. Home, ese é o concurso do payaso ese do inútil. Está ben, está moi ben, sí. Bueno, eu vou fazer festa. Ai. Adiante. Boas, que tal? Moi boas. Mire, eu viña facerlle unha consulta. Vostede dirá. Eu traballo de fresador, non sabe? Pero en realidad a miña paixón é ser artista. Estou pensando en dedicarme á música. Que lle parece? Mire, non é a miña especialidade, pero pareceme ben. E vostede que fai? Toca algún instrumento? Canta ou... Eu fago música con peidos. Con peidos? Sí? Quere que lle demostre? Preferiría que non. Pois tanto me ten porque o vou facer. Voulle interpretar o vals de Strauss o Danubio Azul. Ala vai, Pero... Xa está. Xa está. Efectivamente. Iso era o Danubio Azul. Sí, que pasa? Que lle parece? Pois que lle queda moito que practicar, amigo. É o que di a miña muller. Igual Strauss é un pouco complicado para empezar, non? Pero, que lle parece se lle toco Eres tú de Mocedades? Estupendo, mire. Esa canción encántame. Veña. Que opina? Voulle dicir unha cousa, vostede non fai música. Vostede simplemente bota peidos, sen máis. Esa canción. Ninguna, esa é unha ventosidade que se me escapou. Escapouselle? Sí, para que nos imos enganar. Xa, pois a min recordábame o tema da película Memorias de África. Pois agora que o di ten un aire. Un aire? Ia facer un chiste, pero resulta demasiado evidente. Escapouselle. Non, home, non, o propio tema de Memorias de África é que, agora que o dixo, recordoume que a podo tocar. É preciosa, Un millón de peregrinos na fin de semana. Hostia, iso é tráfico, Sí, hai que lle dar saída a iso. Veña, pois echo miro mañá mesmo. Veña, eica, chao. Que foi, Macías? Lino, hai que lle dar unha volta ao camiño de Santiago, Unha volta de que, Hai facelo de dúas direccións. Non, home, non. Modernizalo. Apañar a contrata para facer as obras. Pero cabra llevar facer a Alma Cándida xa unha corredoira. Pois por iso, home. Que estamos no tempo das corredoiras? Non. Ai, que carallo. Ademais, xa o nome di todo,
Camiño de Santiago, por Dios. Camiño. Iso tiña que ser a autovía de Santiago, ou vía rápida de Santiago, ou corredor de Santiago. Visto así, xa se o aplica. Que plica nin que hostia son. Isto hai que apañalo a galega. Que queres, que vayan as Koplovich a levar a sobra? Debes espabilamos, niño. A mortadela que me afecta o rego. Temos que pensar que facer yo camiño, Xa está, asfaltámoslo e punto. Ai, asfaltado era o propio. Pero non sei se o país estará preparado para unha obra tan audaz. Pois logo chantamos o poste da luz. No, os postes non están mal. O carallo que hai que enchupa son os maricóns de Fenosa. Sin asfaltalo nin postes, estamos fodidos. Ai, non sei, hai que pensar algo, carallo. Non pode ser tanta xente por aí paseando e todo iso a monte. A mellor que queren ver os porreros eses é monte. Que es idiota, ali. Canto máis bonito non será pasear por unha acera ben feita, carallo, que non por unha corredoira. Que somos, bestas? Somos persoas, carallo. Xa está, xa teño todo. Rozamos o monte e punto, non máis. Entre a contrata para pinchar os carballos e a madeira, sacamos tallada. Por aí vas ben, Por aí vas ben. Rozalo. Ois, que era? Carallo que vai empezar. Venga. Ai, non me perdeu. Ola, moi boas noites, Galicia. Que tal, Galiza? Como estamos? Benvidos a unha nova edición de O Máis Galego. Hoxe contamos coa participación de dous concursantes de excepción dispostos a demostrar a súa galeguidade. Está con nós, como non, Mercedes Peón. Moi ben, moi bonito, Mercedes. E temos tamén hoxe unha actuación estelar, unha actuación excepcional, recentemente chegado das terras de Gales. Está con nós Tom Jones. And I'm used to what to build up by anyone. And I'm used to what to have fun with anyone. S-Ball, DC Cast-Ball. Moitas gracias, Tom, moitísimas gracias. Que tal por Galicia ou Galiza? Cojonudable. Aproveitando para facerlle unha visitiña a Galloso no luar, No, Galloso, mal rollito. Negriño Bonien faloulle mal de min, nunca volvi más. Vinen visitar a un friend. Traerlle roses, be roses, my friend. Vinen en Ryanair visitar Tumba, Pucho Boedo. Ryanair, Pucho Boedo, que dous conceptos máis galegos, señoras e señores. Aí os teñen dous cracks da canción. Sí, señor, cal será o máis pesado dos dous? Ai, que chistateño. Imos coa pregunta de hoxe, moita atención. Vostede ten un frondoso carballo que lle tapa a vista o veciño que ten xusto ao lado. E el vai e llo corta o carballo. Tomaría vostede algunha represalia, Mercedes? Pero, polo amor de Deus, Mercedes, que fixeches? Mateino. Por qué? Por cortar o carballo. Pero se era unha pregunta hipotética. Quen contaba con eso? Quen contaba con eso? Vaya resposta máis galega, señores e señores. Vexámolo o noso galegómetro, que neste caso marca un 100% de galeguidade. Mercedes Peón é a gañadora de hoxe. Ata sempre, Galicia. Ata outra Galiza. Ata... Pero Mercedes, polo amor de... A salle viña. Matón! Ai, muller, foi un accidente. Pensou que lle cortaba o carballo. Eso pode pasar a calquera. Ai, es ben inxenua, Víbor. Eso é o que ela quere que pensemos. Matouno por envexa. Ti crees? Estou segura. Pois Elvira, dixo xa verdad. A Mercedes Peón vexo capaz de calquera cousa. Pero de matar un home por esa tontería, no. É moito menos a un frico como ese do Tom Jones, un muerto de hambre. Ai, sí, como se fora Tom Jones o primeiro que mata. Xa non é o primeiro. Mira, voucho dicir. A John Lennon. Pero ti das tonta, muller. A John Lennon non matara ese Marda e Bichama. Marda e Bichama. Foi ela. E a Elvis Presley. Tamén. Tamén. Pero Elvis Presley dixeron que morrera dunha sobredosis dunha enchenta grandísima de servar litúricos. Ai, ti desde logo crelo todo. Pero onde biches ti que unha estrella do rock se drogue? Como vai morrer unha estrella de rock de sobredosis? Non, muller, non. Foi ela. É a Lady Di.
Lady Di. Como lo oyes? Pero Lady Di non decían que iban un coche por un burato para baixo e iban vendidos con aquel chofer, miña filla. Ah, rea, pois pero de día eu creo que non, Ai, miña... Pois foiche ela. Ela quere que pensemos que foron os paparaches, pero foi ela. Ai, miña filla querida. Por cola. E a JFK? A quen? A John Fitzgerald Kennedy. O 69º presidente dos Estados Unidos de América. Mira, porcona, non me tires da lingua. Iso é un secreto de Estado. E os meus labios están sellados. Pero vouche dicir unha cousa. Matou Noela. E miña irmanciña, pois hai que facer algo para llevar a los peces a descastada. É como os par, se non ves que todos os que intentaron morreron. Mira, Tonjo. Que lle manden unha patrulla. Joder, macho, para que después hablen de la ETA. Oye, Gallego, ¿es cierto que la Mercedes